A presidenta do Congreso dos Deputados, o presidente da Xunta de Galicia e do PP en Pontevedra estiveron presentes na fin de semana na xornada do sábado no 12º Congreso do PP local, onde se proclamou a Rafa Domínguez como novo presidente do PP en Pontevedra, un cargo que lle explicaba da seguinte maneira o seu fillo. Hijo, papá se ha metido en un lío ahora que es la política y ahora a lo mejor algún día no voy a poder ver alguno de esos partidos en los que marcas tantos golazos, pero quiero que sepas una cosa. Lo más importante de mi vida eres tú. Y si hago esto es para que un día en Pontevedra puedas trabajar, para que un día tengas oportunidades y para que no tengas que irte lejos de papá y mamá dentro de muchos años. Hijo, te quiero. Muchas gracias. Un cargo de presidente do PP local que explicaría así a todos os que acompañaron ao longo de toda esta xornada que tivo lugar na mañá do sábado na sede da Fundación. Si os preguntáis ahora mismo por qué estoy aquí, es muy sencillo. Yo soy muy, muy, muy del PP y soy muy, muy, muy de Pontevedra. Así que la ecuación nos llevaba inevitablemente a este punto. Yo soy médico, especialista en medicina interna, esa especialidad tan bonita de la que nadie sabe de qué se trata muy bien. Desde que di este paso, todo el mundo me pregunta, ¿por qué lo has dado? Pues os diré una cosa, la medicina y la política tienen muchísimo en común. Ambas tienen como objetivo el servicio a los demás. Como médico intentamos lo mejor para nuestros pacientes, ya sea diagnosticarlos, como curarlos o como muchas veces simplemente darles confort. No hay nada tan gratificante como el servicio a los demás. Pues como político, muy parecido. Entiendo al político como aquel que intenta mejorar la vida de los demás utilizando los recursos disponibles desde un sentido de la justicia. Pola súa banda, o presidente do PP na provincia dixo ter claro que as cousas grandes do partido chegan a través de cousas máis pequenas, como a celebración deste congreso e a renovación do PP en Pontevedra. Pero creo que lo más importante, lo fundamental, lo que explica todo lo que hagamos después, es lo que estamos haciendo, por ejemplo, aquí. Rearmando el partido en Pontevedra, en nuestra ciudad. Y creo que eso es lo que tenemos que hacer y es lo que estamos haciendo. Yo ver hoy a tanta gente aquí, a muchos compañeros, Rafa, verás que esto es un partido de gente, verás no, ya lo sabes, que nos apoyamos entre nosotros, porque esa es la fuerza y eso es lo que explica muchas cosas. Pero ver a gente, creo que nos alegra a todos especialmente. Verte aquí hoy, Alberto, yo me alegro muchísimo, igual que nos alegramos todos de que estés aquí. E Feijóo dixo sentirse orgulloso do papel que está desempeñando Rafa Domínguez na capital de provincia. Teño a certeza de que este equipo renovado que sae deste congreso vai ofrecerlle á veciñanza de Pontevedra un novo proxecto. Vamos a traballar por eles e exclusivamente por eles. Vamos a intentar afrontar con certeza o futuro de Pontevedra a partir de xa. Unha cidade que ten un proxecto novo, un proxecto renovado, un proxecto distinto ao proxecto dos últimos 20 anos, un proxecto que ten, en primer lugar, capacidade de escoitar. En segundo lugar, unha combinación de experiencia e de xuventude. E tamén, sobre todo, unha gran ilusión, porque sin ilusión non é posible afrontar ningún proxecto, e moito menos un proxecto que mereza a pena. Durante o acto proxectouse un vídeo promocional no que Rafa Domínguez presentouse a sí mesmo e o seu proxecto de cidade.